Antón Gómez Reino, moi boa tarde. Moi boa tarde. Candidato de Galicia en Común. Xa co anuncio de que deixamos, que vamos ser a primeira autonomía en deixar o estado de alarma, coas vistas postas nas eleccións do 12 de xullo. Primeiro de nada, quero pedirte unha opinión sobre este anuncio de que Galicia deixa o estado de alarma, porque me sorprendía escoitar o señor Feijóo pedir ao goberno central que doutras autonomías non se moveran e que estaba un pouco preocupado. Entonces, por que deixa o estado de alarma? Curioso porque precisamente a comunidade autónoma que tamén dixo inicialmente que pechaba, digamos, as súas fronteiras, non? Con Galicia foi Asturias, sabendo precisamente que o señor Feijóo facía este anuncio, non? De deixar atrás o estado de alarma. Eu creo que é evidente que cando nos falábamos fai semanas, non? Da probable non conveniencia, non? De convocar un proceso electoral nesta situación, entre outras cousas porque a xente está pensando noutras cousas, pois era porque exiximos e pedimos e creemos que é un tempo de responsabilidade. E creo que, bueno, non cabe ningún tipo de dúbida, por lo menos a xente que está ou estamos un pouco máis en riba, informados da actualidade política, de que se actuou en todo este tempo pois con unha profunda irresponsabilidade, pensando única e exclusivamente na cuestión electoral e que, bueno, pois o señor Feijóo ten, bueno, enormes intereses en aparentar unha normalidade que bueno, que en definitiva polo que fai é por intereses electorais. Eu xa digo, creo que agora mesmo, ademais, non son, te dicíamos, onde están os informes técnicos, onde están os protocolos científicos que sigue o señor Feijóo para esta decisión, existen. O que pasa é que un xa que estamos aquí en confianza, un xa ten a sensación de, ás veces, de parecer un pouco un Pepito Grillo, non? Cando di sistemáticamente onde están os informes, onde están, pero o que pasa é que, lamentablemente, nos atopamos ante unha administración, un goberno galego profundamente opaco, profundamente antitransparente, lacerantemente antitransparente. Pero, bueno, creo que o que nos toca agora mesmo, e iso sí que é o fundamental, é quitar un velo que sí que é moi importante. E é o velo de que construíron o relato de que Feijóo era invencible, de que o Partido Popular de Galicia era invencible nunhas eleccións autonómicas, nada que ver. Creo que estes días vamos a empezar ademais a sacar, son datos que calquera que mire pode comprobalos, pero, bueno, nos dous últimos procesos electorais no noso país, eleccións autonómicas, houbo perto de 200.000 persoas máis que votaron o bloque progresista que o conxunto do bloque conservador. E nos dous últimos procesos electorais de eleccións autonómicas, pois o señor Feijóo gañou por 16.000 votos unha vez, 30.000 outra, en definitiva, gañou porque o voto progresista non se mobilizou. E iso é fundamental, non me esquecer. Entón, vos creedes as enquisas? Bueno, nos temos datos tamén, non? Entón, as enquisas o que marcan son tendencias, pero lamentablemente, eu digo moito e con todo o respeto para os científicos sociais, pero lamentablemente pois as enquisas a día de hoxe tamén teñen un elemento performativo moi importante, non? O que tratan é de marcar o campo comunicativo e o campo de opinión pública, non? E creo que eso non é positivo. Hai unha serie de enquisas, os datos que temos falan con claridade de que se o voto progresista se moviliza, pero sin ningún tipo de dúbida, o día 13 hai un goberno diferente no noso país. E xa digo que temos os datos das eleccións autonómicas casi 200.000 votos máis, a suma do espacio de Galicia en Común Unidas Podemos, do BNG e do PSDG, casi 200.000 votos máis que a suma do PP, de Ciudadanos e de Vox no noso país. O fundamental é que a xente vai a votar. Sabemos que hai un veño agora mesmo de ver a xente do barrio, concretamente, de ir a peluquería do barrio. E a peluquera, que é unha persoa
informada e tal, pero non sabía exactamente, lle sonaba que había un proceso electoral. Creo que hai un interese deliberado en que non se saiba, non haxa unha tensión política importante no que ten que ver con este proceso electoral, e creo que a nosa tarefa é mobilizar ao conxunto de galegos progresistas e demócratas para que vayan a votar. É moi curioso porque estes días estábamos vendo, eu sigo, desgraciadamente teño que decir que non sigo a CRTVG porque me indigna moitísimo, hoxe, Venres Negro, con denuncias moi graves de manipulación, de censura e incluso de filtracións noxentas. Realmente rompen totalmente o código deontolóxico dos xornalistas o que está pasando, non? E estou vendo un programa na televisión vasca que se chama En Jaque, que explica absolutamente todo os procesos, os protocolos de voto, que medidas se van tomar, os procesos, os tempos nos que se ten que votar. Eu esa información non a vexo, non vexo que teñan tampouco. Eu sou candidato e non a teño, precisamente falaba agora mesmo de que acabo de estar, pois eso, aproveitando así para camiñar un pouco polo, bueno, para facer recados, en definitiva, non? E tamén me preguntaban, pero como vamos a ir a votar? E eu teño que dicir que, evidentemente, pois non lle sabía dicir a xente, porque o goberno vasco fai un bo tempo, antes da convocatoria definitiva do propio proceso electoral, xa lle pasara un borrador ao conxunto de partidos políticos. Un borrador. Sí. E despois lle pasou datos. E como ti dis, pois hai información cumprida a ese respecto. E aquí continuamos sin saber. A verdade é que antes dicía, eu creo que antes dicía o Pepito Grillo, pero eu creo que moitas veces tamén caemos non na normalización, pero non ver a TVG, non facer de TVG. E eu creo que iso é lamentable o que pasou coa non aclaración e non, digamos, que luz e taquígrafo sobre a cuestión, por exemplo, de se houbo ou non filtración dese off de a ministra de Igualdade. Creo que xa estamos lamentablemente tan acostumados a ese funcionamento, e é duro dicilo, e non falo dos profesionais, non falo de como funciona o medio baixo un mandato de consellería, digamos, de propaganda, pois un funcionamento de cloaca, non? E é lamentable e é terrible que estemos nesa situación. A nosa sociedade, sempre o dicimos, e parece un eslogan, un argumentario, pero é verdade, a sociedade galega é infinitamente mellor que a xente que nos está gobernando agora mesmo na Xunta de Galicia. Antón, precisamente polo tema da pandemia, a estrategia de Núñez Feijóo foi culpabilizar o goberno central e eu o que notaba é que se estaban a falar moito das medidas que estaba tomando o goberno central, das cousas que se estaban debatindo no Congreso. É moi curioso que se denunciara a falta de transparencia cando aquí ni se falaba das políticas que se estaban facendo en Galicia, nin se había plan ou non había plan o que está obrigado a Xunta de Galicia, non se falaba das competencias de sanidade ou de industria, é dicir, estamos mirando para Madrid, pero non estamos mirando para o que pasa no país. Que é o que está a pasar no país? Que prioridades ten Galicia dende a vosa organización? Que prioridades tendes para estas eleccións e de cara a un posible alternativa de goberno? Primeiro, unha nota ao respecto, unha reflexión ao respecto que dicías. Eu teño a sensación de que o Partido Popular de Galicia e Feijóo deliberadamente non é que non exerzan as súas competencias, por suposto, pero digamos que depauperaron ata facer desaparecer o propio debate público, o debate que históricamente había, houbera gobernos de dereita ou esquerda, sobre o que acontecía no Parlamento de Galicia, sobre os temas que había na política galega. Creo que evidentemente foi deliberado, a cidadanía evidentemente non ten a responsabilidade de saber que administración ten que competencias, e a Xunta de Galicia leva moito tempo traballando para confundir deliberadamente o cidadán e eximirse de todas e cada unha das súas responsabilidades. Hoxe mesmo o señor Feijóo insistía golpeando, neste caso o vicepresidente segundo do goberno, Pablo Iglesias, ao respecto das residencias. É lacerante, é doloroso, cando ademais, como di a ministra de
a ministra de Traballo di moito esta frase, e donde hai papeles las barbas callan ou algo así, non? Quer dizer, hai papéis moi claros que din as competencias en materia de residencias son das comunidades autónomas e particularmente no noso país da Xunta de Galicia, non? Bueno, quería facer esta reflexión, non? Desde unha certa indignación que teño, pois, como máis que como responsable público, tamén como cidadán. Dito isto, eu creo que, bueno, hai unha serie de preocupacións fundamentais no noso país. A primeira, evidentemente, ten que ver co emprego e coas dificultades que teñen agora mesmo, bueno, o noso tecido social. Creo que é evidente que o noso país, ademais, é un dos países que é tamén campeón en precariedade, en temporalidade, o que levamos dicindo moito tempo, de nada vale ter un emprego se un sigue sendo pobre, non? Estes días veíamos no debate precisamente do ingreso mínimo vital, veíamos como moitas das forzas de dereita e de extrema dereita, particularmente o BIN, ao Partido Popular e Vox, dicían non, a mellor política para acabar coa desigualdade é ter un emprego. Claro, ter un emprego depende que emprego. Ter un emprego remunerado por 400, 500, 600 euros, como ten moitísima xente neste país, non vale de nada. Primeiro, preocupación, creo que dos galegos e das galegas, por lo tanto, é o emprego, e, digamos, que no noso país creo que é absolutamente evidente que temos que facer un xiro de 180 grados ao modelo productivo. Eso pasa, pues, bueno, en primeiro lugar, por unha intervención pública da economía decidida e por unha reindustrialización, por, de alguna forma, un proceso inverso ao que vivimos nos últimos anos. Segundo lugar, creo que, bueno, hai que falar do tecido productivo primario. Eu sempre digo o tecido, porque moitas veces creo que a xente do ámbito urbano, cando fala de tecido productivo primario, pois pensan esas cousas, non? Bueno, no ámbito rural, non, tecido productivo primario tamén o Alonsa da Coruña, o Porto de Vigo, eso tamén é tecido productivo primario. Ademais, evidentemente, do noso tecido productivo do noso rural, que é tan importante para articular o territorio, para combatir a crise demográfica, para articular tamén cuestións como o combate contra os incendios nun sistema como estamos agora mesmo, onde o cambio climático fai que no sur do noso país teñamos, non o digo eu, o digo os informes, teñamos, bueno, un ecosistema atlántico e en moitos casos teñamos unha climatoloxía parecida a do Mediterráneo, con todo o problema que ten iso. Bueno, que me estou liando. Defensa do noso sector productivo primario como elemento fundamental, e despois creo que o que temos é que isto que lle gusta tanto aos economistas de decir de crear emprego con valor engadido, que iso que temos que crear, claro, temos que fomentar a investigación, temos que facer, nos levamos, bueno, un plan retorno tamén para a xente moza que está fora, pero o plan retorno en si mesmo vale de pouco se non ten recursos, non? Entón creo que o que ten que haber, porque seguro, estou convencido que de novo o Partido Popular leva tamén un plan retorno. Creo que ten que haber, bueno, un plan retorno con recursos decididos para que a nosa xente moza poda vir e poda volver. En definitiva, creo que o emprego é unha cuestión fundamental e despois dous elementos do ámbito competencial da Xunta de Galicia centrais, que son sanidade e educación. Na sanidade, pues, creo que temos que revertir a situación. Outro día, justamente, eu estaba facendo unha intervención e nun programa de radio e televisión pública española, e o señor Benito Rubido me insistía con mantra tamén de Feijóo, no, en Galicia só, ademais, co Álvaro Cunqueiro hai 500 camas máis, non? E o mesmo mantra exactamente que o señor Feijóo, non? E que despois, non os nosos datos, os datos do goberno galego, do Instituto Galego de Estadística, din que non é iso. Por lo tanto, bueno, un fomento decidido da sanidade pública, acabar con esa temporalidade non só nos enfermeiros e nas enfermeiras, tamén nos celadores, tamén nos, digamos, nos diferentes ámbitos profesionais do sistema, e despois a educación. Estes días nos reuníamos con AMPAs. Creo que calquera persoa, máis alá da perspectiva ideolóxica que teña, sabe perfectamente que nunha situación de crise, nunha situación difícil, a inversión fundamental que ten que facer unha sociedade para no medio, pero sobre todo no longo prazo, sair adiante, unha inversión en educación. Por lo tanto, creo que o noso país ten que facer unha inversión en educación moi importante, no que ten que ver con o ámbito educativo escolar, pero tamén co ámbito educativo universitario, que sabemos que tamén está
tan golpeado e co cual, ademais, o señor Alberto Núñez Feijóo estou convencido que se estivera 4 anos máis faría das universidades galegas un novo ámbito, un novo nicho de mercado e de negocio como xa está intentando facer, facendo aterrar mecanismos de universidades privatizadas con diferentes entidades financieras e económicas. Entón, perdón que me leí un montón. No, está ben, está ben. Ya, estaba escoitando, estaba tomando as miñas notas porque estabas falando precisamente dese plan retorno. Unha das políticas que leva sendo repetida constantemente durante 11 anos era precisamente o tema da poboación, o problema de envellecemento da poboación que temos en Galicia e que é igual que as políticas antiincendios, non? Se siguen repetindo, se siguen anunciando, pero non vemos que haxa moito cambio. Dende Galicia en Común, que propoñedes para enfrontar iso? Pois, vou dicer dunha forma casi provocadora porque estamos en confianza de novo, pero o contrario ás políticas natalistas. Creo que o que ten o sabe calquera, evidentemente, claro que sí que temos que ter fillos e fillas, cativos e cativas, pero creo que é evidente que ninguén vai ter cativos ou cativas se non ten oportunidades de vida. Eso é fundamental. Por lo tanto, a mellor política pública que hai para consolidar poboación, para, bueno, revertir a situación demográfica, pois é, evidentemente, facer políticas públicas, garantir, ademais, un sistema público que permita a xente vivir no ámbito non urbano. Chama a atención que a única política natalista do Partido Popular nos últimos 4 anos foi, bueno, pois, por exemplo, pechar a unidade de asistencia ao parto na comarca de Verín. Creo que calquera que coñeza mínimamente o rural do noso país, un país, ademais, bueno, con unha dispersión e densidade demográfica moi profunda, pois sabe perfectamente que o que ten que haber para que a xente viva no rural é alternativas de vida. E iso quer dicer, pois, ter, en primeiro lugar, servicios públicos e, en segundo lugar, ter posibilidade de desenvolver profesionalmente a túa vida no ámbito rural. E iso creo que é un xiro de 180 grados nas políticas públicas no noso país que teremos que facer acordando cos compañeiros e compañeras do PSDG e do BNG, pero me consta que máis alá das diferencias creo que o conxunto da ciudadanía progresista e das forzas progresistas sí que temos unha sensibilidade e unha conciencia de que o fundamental é dar alternativas de vida e consolidar o sistema de asistencia pública en todo o que ten que ver co ámbito medio non urbano. Parece que quedou aí un pouco conxelada aí, mas mira, polas declaracións que eu te estou vendo en prensa, parece que a mensaxe é clara, de hai alternativa, se saímos a votar e votamos por forzas progresistas, hai un novo goberno. Coincidides, Bloque Nacionalista Galego, PSG e Galicia en Común, en que debedes unir forzas para ter unha alternativa de goberno? Digo porque o mantra dende a dereita sempre é o goberno Frankenstein, é dicir, parece que a pluralidade política, a pluralidade democrática é un problema, non? Ou presentan como un problema e que é imposible gobernar, non? Falábamos, creo que se non me equivoco, na anterior entrevista falamos do pouco calado democrático que ten a dereita española e especialmente a galega, non? Creo que afortunadamente as sociedades democráticas non que se basean en saber chegar a acordos e a consensos entre forzas políticas diferentes, que é o que vemos en moitos ámbitos de Europa. Dito isto, nós somos clarísimos con iso. Vamos, creo que é absolutamente evidente que ademais o que faría que os galegos progresistas foran a votar é que visualizaran unha alternativa de goberno, que a visualizaran como posible. Nós o temos moi claro e ademais o dicimos de alguna forma, eu creo que con total legitimidade. Hai moitos galegos e moitas galegas que, bueno, van xalá de simpatizar máis ou menos con Galicia en Común e Podemos, co BNG ou co PSDG, bueno, non quererían especialmente ver 3 candidatos, sino que quererían é ver unha alternativa de goberno. Nos estamos facendo, bueno, dicindo moitas metáforas, pero que de alguna forma digo mesmo. Creo que é necesario unha forza, un espacio de goberno no noso país, evidentemente pensado dende o país, para o país, progresista e transformador, que ofreza aos galegos e as galegas desde
ao noso suízo, incluso antes do propio proceso, digamos que da campaña electoral, unha alternativa de goberno. Creo que se nos asináramos, por exemplo, un decálogo de goberno cos compañeros do BNG e do PSDG e de Galicia Común e Podemos dentro de 10 días, sería unha magnífica noticia que activaría o voto progresista. E, ademais, tamén o estou dicindo noutras entrevistas porque o creo de verdad. Sería tamén unha mensaxe positiva de que o que nos preocupa son os programas de goberno e as políticas públicas que vamos a facer e non tanto a lógica negociación que ten que haber despois para ver que posición ocupa cada uno. Bueno, eu o digo con total honestidade porque así o penso. É certo que eu particularmente veño dunha cultura política pouco orgánica, eu veño pois, do que era dos movimentos sociais e iso ás veces me fai ver igual, non sei se son demasiado inocente, pero creo que o que a xente pensa e quere na rúa pois é que o conxunto de forzas progresistas nos entendamos. E ao respecto dese goberno Frankenstein, creo que nunha situación de máxima tensión por parte de aparatos do Estado e da dereita, nunha situación dificilísima a nivel de pandemia, creo que o goberno do Estado, con todas as súas dificultades, ensinou clarísimamente como se pode traballar con un objetivo común, un horizonte común e, ademais, facendo nos primeiros 100 días máis difíciles probablemente da historia contemporánea da democracia española, medidas absolutamente históricas e, en moitos casos, tendo, ademais, o consenso do conxunto dos asentes sociais, cousa que nos últimos 7 anos de gobernos do Partido Popular nunca aconteceu. Creo que é evidente que o Partido Popular non chamou os asentes sociais para a reforma laboral, para os recortes ou para a austeridade. Sin embargo, afortunadamente, pois neste caso unha ministra galega conseguiu sentar o conxunto de asentes sociais para a subida do salario mínimo interprofesional, para a derogación, por exemplo, do 52.4, do artigo que permitía que se vote alguén do seu traballo por unha baixa laboral ou, pois nestes días tamén, pois para a negociación dos ERTES, que con todas as dificultades creo que están sendo un dispositivo para salvaguardar o ámbito laboral de millóns de persoas nunha situación como esta. Sí, ademais é que me chamaba a atención porque hoxe botaronlle flores neste programa da Televisión Vasca que te estou falando, decían que era que complicado, pero que conseguiron sentar a todos os axentes sociais e que tiña un mérito tremendo, non? En unha situación tal e como estamos, con tanta tensión, con tanto ruido, que, por certo, bueno, o 8 de marzo por fin xa quedou claro que non hai caso, non? Tremendo. Tremendo. Unha última cousa, Antón, antes de rematar a entrevista, pois é simplemente que mandes unha mensaxe aos galegos e ás galegas pois dende Galicia en Común para estas eleccións. Pois creo que é unha mensaxe de futuro, de país, de certeza, de esperanza, de que é posible, de que toda a miña vida confiei moito neste país. Eu creo que este país é un país avanzado, un país progresista, é un país que sabe estar no mundo e un país que, como decía antes, non se merece o goberno que ten, e eu estou absolutamente convencido de que se a xente asume tamén o rol democrático que lle toca neste momento histórico, que é tan fácil como ir a votar o día 12 de xullo, a partir de aí vai haber un cambio político na Xunta de Galicia. Un cambio político que eu, ademais, o digo con total humildade e honestidade, sei que vai ser difícil, sei que vamos a enfrontar pois, uns cambios absolutamente estruturais como hai que facer no noso país, pero eu estou convencido que, ademais, o conxunto de forzas políticas progresistas sabemos que estamos ante unha dificultade, unha posición histórica moi difícil e que hai que acabar co neoliberalismo, co recortes, coa austeridade e coa corrupción que significou 10 anos do Partido Popular. E, sobre todo, sí, creo que todos temos que ser conscientes que 4 anos máis de Partido Popular no noso país serían absolutamente demoledor para o corpo social, pero tamén para a idea de país e para o autogoberno de Galicia. Pois moitas grazas, Antón Gómez Reino, candidato de Galicia en Común para o Parlamento de Galicia, para a presidencia do Parlamento de Galicia, da Xunta de Galicia, perdón. Vos xa sabedes, compartido o vídeo e, por favor, ide votar o día 12, vale? Exactamente. E se temos a presidencia do Parlamento, xa casi me valería porque significaría que temos unha maioría legislativa no Parlamento e, polo tanto, teríamos tamén a presidencia, polo menos do conxunto de forzas progresistas. Eso, o gallás é así. Veña, moitas grazas, Antón. Moitas gracias a ti e a vos.